O Museo do Gravado de Artes inaugurou o pasado venres a exposición adicada á obra de Xosé Conde Corbal, O Fardel da Guerra, unha crúa imaxe da Guerra Civil Española. Xosé Conde Corbal foi un debuxante, gravador e pintor galego que comeza a experimentar co debuxo dende ben pequeno, aínda que non sempre tivo clara cal era a súa dedicación. Colaborou con diferentes xornais onde facía viñetas e expoñía pequenas obras nalgunha sala galega. Adicou toda a súa vida ao debuxo, mais foi a Guerra Civil o que marcou a liña do artista. Cando ante as atrocidades e a represión decidiu traballar durante 10 anos na súa obra O Fardel da Guerra, unha obra que o Museo do Gravado de Ribeira quixo amosar, polo que inaugurou o pasado venres unha sala coas pezas. O Fardel da Guerra, e xa remato, foi realizado dende finais dos anos 70 e primeiros dos 80. Está formado por 88 láminas e unha portadiña nun formato de 25 por 24 centímetros. Logra unha estética unitaria que parte da realidade e da memoria, mas, como xa dixen antes, deformándoas, fornecéndoas dunha expresividade e dun movimento e ton de mascarada para que o espectador comprenda ben o que foi aquela guerra e longa posguerra. No acto estivo presente Enrique Conde, fillo do autor, quen quixo salientar o gran impacto que sofreu o seu pai, o que lle levou a plasmalo nestas obras que tan pouca aceptación tiveron no momento da súa publicación debido ao panorama político. El empezou co tema sobre todo, informarse, preguntarlle a xente, enterarse, porque todo isto non se falaba, non? Entonces o Corbal o que contou foi os tempos de terror, de medo e de represión. Isto levoulle 10 anos, e cando se publicou, ben contou, non foi moi ben admitido. Era un tema que non tocaba na política nacional porque los espadones, como decía Valle Inclán, andaban revoltos. Esta pouca aceptación no seu momento fixo que o debuxante non teña o recoñecemento que os expertos aseguran que debería ter. Por iso a importancia de levar o seu legado polos museos e conseguir que sexa aceptado e recordado como un dos grandes artistas galegos. Por iso o alcalde de Ribeira, Luís Pérez, quixo pechar o acto insistindo en que esta exposición era tamén un acto de xustiza. Con esta exposición hoxe aquí facemos xustiza. Facemos xustiza en primeiro lugar para o propio artista. Como ben se dicía antes, a exposición non tivo un grande éxito cando se fixo, e creo que hoxe, ademais sendo o seu aniversario, creo que estaría moi contento de poder ver como a súa obra gráfica se pode visualizar nun gran museo como é o Museo do Gravado de Artes. Pero tamén se fai xustiza a nivel social. Creo que con estas estampas que podemos ver nas paredes do museo, pois reflicte de maneira moi crúa, moi fiel, o que foron os horrores da guerra e todo o que iso implicou.